Seguiremos contando cos mesmos profesionais e seguimos apostando por este servicio. Para nós é importante darlle continuidade, pero ademais tamén traballaremos coa contorna. Creemos que é fundamental dotar de ferramentas prácticas ás familias, por iso se crearán grupos de apoio ás familias, charlas, talleres, onde se lle poida informar ás familias de cales son os hitos e as novidades para os menores nesta atención temperá sobre estas idades. O meu traballo fai fincapé na estimulación cognitiva de procesos básicos, vale? Sería, por exemplo, a atención, a memoria ou a velocidade de procesamento, entre outros. Tamén traballo aspectos relacionados coas habilidades sociales, aspectos emocionais e moita modificación de conducta, vale? Ademais, o obxectivo é adquirir conceptos e habilidades básicas para o día a día dos nenos e a vez acompañar e orientar as familias. Apostar por este servicio me parece moi bo e moi importante porque cada vez hai máis necesidade, cada vez surxen máis dificultades ou se valoran máis e se ven máis dificultades nos nenos e canto antes empece a traballar, moito mellor para eles.